Carmela Silva volverá a ser a presidenta da Deputación durante os vindeiros 4 anos. O acordo de goberno entre o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego fixo posible que Carmela Silva volvese a ser investida esta mañá para seguir liderando a institución provincial. Unha nova etapa que comeza e na que a igualdade e o medio ambiente serán os dous eixes principais. Imos ser protagonistas desa revolución tecnoindustrial e medioambiental que está a transformar todo, a economía, a produción de bens e servicios, o emprego, o medio ambiente, a saúde, a educación, as relacións sociais e os espacios públicos. Queremos facelo sabendo que as persoas teñen que estar no centro das nosas políticas, porque o único sentido da política é ese, mellorar a vida da xente. O apoio á diversidade, a loita contra o despoboamento, o turismo, o desenvolvemento económico e a aposta polo Plan Concellos serán tamén as liñas polas que camiñará a Deputación durante estes 4 anos. Carmela Silva tamén quiso aproveitar a ocasión e enviar unha mensaxe á Xunta de Galicia. Van a mellorar as relacións coa Xunta de Galicia, que as cousas van a cambiar e que poderemos sentarnos a falar desde a lealdade institucional coa Administración autonómica que ten que facerse cargo das súas competencias. Tanto o voceiro do Bloque Nacionalista Galego como do Partido Popular destacaron as súas intervencións a importancia de seguir traballando por e para os cidadáns. E mentres César Mosquera falou de humildade e sensatez, Jorge Cubela apostou pola renovación e a colaboración. Todos estamos en un sistema que proclama que cada cidadano un voto e aquí é falso. A elección faise por un sistema corporativo máis propio de democracias orgánicas ou de ditaduras que do sistema que temos. Iso debe levarnos a todos que estamos aquí nesta corporación a ser intrínsecamente humildes, a non nos puxeron os ciudadanos. Puxeron os concelleiros, as concelleiras, os alcaldes, as alcaldesas. A nós non nos... Eses veciños merecen ser respetados, merecen ser recibidos e merecen ser escoitados. Gobernar de costas a eles nunca será unha boa decisión. Por iso, nesta hora e neste día, aquí e agora, damos a nosa man tendida para que haxa esa nova etapa da que falaba ao inicio. Unha etapa con trato igualitario entre os concellos, cooperación institucional e un debate aberto. O acto que se pechou co himno galego serviu para demostrar que a transformación da provincia está en marcha e que, segundo a presidenta da Deputación, é un cambio imparable.